Por iso escribín sempre en Galicia. Por iso sei cousas. Por iso loitei con palabras e con trazo. Porque Galicia merecía saber, pensar e decidir. Era él. Era Castelao. Falou, moveuse, pensou e marchou como se nada. Veña, pois vinde comigo, que hoxe imos visitar as estatuas da cidade. E a ver se encontramos algunha outra que nos falte. Porque, a memoria, cobra vida, que algo estamos facendo ben. Ou que algo non está pedindo que respetemos. Venga, que hoxe non reparto xornais. Hoxe reparto verdades esquecidas. No 2025, señora Emilia. 2025? E non se queda de 1851. Tomé un nacemento. Aquí me ergueu a cidade que me viu medrar. Escribir. Loitar. Lembrar. Cultura. É resistencia. A lectura é liberdade. Moitas cousas. Escritora, pensadora, defensora da justicia social, inspectora de prisión, pero sobre todo, unha muller que nunca aceptou o silencio como destino. Nunca importa lo que as mulleres non podían decidir. Eu decidín ser livre. Aquí naceu parte do corazón literario de Galicia. E mírate por onde. 1906 foi un ano ben curioso. Mentres eu andaba fundando a Real Academia Galega para defender a nosa lingua e cultura, outros coruñeses tiñan ideas igual de ambiciosas, pero con cervexa e balón. Ese mesmo ano fundouse unha pequena fábrica de cervexa que hoxe chamades Estrella Galicia. Eu, que sempre fui máis de café tertulia, mirei aquilo con escepticismo. Cervexa galega. Pensei, e quen vai beber iso? E mírate por onde. Hoxe, ata os poetas brindan con ela. Quixen que o pobo galego soubese de onde viña para saber que a onde ia. Aquí, na cidade, fundamos a Cova Celta, aquel círculo de intelectuais que se reunía para recuperar un renacemento galego. Por iso, mergulleime na mitoloxía celta, nos bardos, nos heróis. Quixen facer do galego un idioma de breogáns, non de servidumes. Os pinos que os verdes castros gardan. Ese himno non é só música, é liberdade. É o berro dun pobo que sabe antigo pero que quere futuro. Escribí nos eoas soñando con epopeas, con deuses e con guerreiros. Mas tamén escribí versos íntimos. Versos onde Galiza era nai, era amante, era ferida. Non foi entendido por todos. Moitos víame como un exaltado, pero eu sabía que sen exaltación non hai nación. Niñas que quiero tanto, niñas que frontean, cada día salmoreras, y la bestia en movimiento, parecerías tiradores, casi nada me ofrecen, y no los castañares, la que es clara, la parinina es pintadora, la que es pintadora. A miña estatua non este presente nestos xardíns. Sigo viva. Van as cancións que se cantan, os versos que se len e nas loitas que se mantén. A Coruña foi para min moito máis que unha cidade. Foi respiro, foi refuxio, foi casa de palabras. Aquí vim publicar os meus primeiros versos cando noutros lugares se me pechaban portas. Nesta cidade, ollas novas viu a luz e cantares gallegos atopou eco. Aquí, sentín que os meus versos deixaban de ser susurros para convertirse en berros. É agora nestos xardíns de Méndez Núñez cando sinto que a natureza e a cultura se dan a mí. Mirad estas árbores, as camelias, as magnolias, as palmeiras.
Cada unha deles é como un poema que se ergue en silencio. Non hai mellor biblioteca que a que se ergue debaixo dun carballo, nin mellor aula de lectura a que se forma entre bancos e flores. No século XX, a Coruña apostou pola cultura. Foi unha cidade pioneira, decidida a que o saber non fora privilexio, senón dereito. Formáronse bibliotecas públicas, círculos de pensamento, e eu tamén estiven presente nos estantes, nas lecturas e nas mans daqueles que descubrían que tamén tiñan dereito a soñar. A miña vinculación con esta cidade é emocionante. Aquí sentín que Galiza podía ser ela mesma. Aquí vi mulleres lerme en silencio, homes emocionarse coas miñas palabras, e nenos preguntando quen era aquela Rosalía que falaba de dor e esperanza. Non deixedes que se apague aquela luz que tanto custou acender. Loitade por unha cultura libre e galega, que ninguén quede fora da palabra, que cada neno teña un libro, que cada bella teña un poema, e que cada persoa teña tamén un lugar na cabeza. A miña estatua non é de cor, é de pensamento, é de memoria, é de compromiso. Está nas mans de aqueles que abren follas novas, nos ollos dos que leen cantares gallegos, que está tamén en cada muller que escribe, en cada home que loita, en cada alma que ama esta terra. E tamén eres parte desta loita. Sigue berrando a voz do povo, porque mentras hai a voz, hai esperanza. A voz do povo, novas frescas, porque hoxe Galiza fala, e lembra, e loita. Thank you.